Os 40 habitantes da residencia da Pobra disfrutan agora dunhas condicións moito máis confortables grazas á reforma exterior do edificio. A Consellería de Política Social acometeu a envolvente térmica do inmoble e a sustitución da cuberta, así como das fiestras, cun investimento de €500.000. Toda a envolvente térmica da residencia se mellorou para cubrir os novos estándares, evidentemente, a forrar enerxía, se cambiou tamén todo o tellado e toda a carpintería de madeira interior. A obra quedou moi ben, estamos moi contentos e agradecer de novo aquí a Fabiola pois esta obra que esperemos que tamén sexa o seguinte, non acabe aí e vai haber un seguinte paso que é poñer dentro a residencia moito máis agradable, moito máis vivible, xa o é, pero de acordo cos novos estándares que precisamos nas residencias públicas. Sí. A conselleira confirmou que efectivamente está previsto executar unha segunda fase para o acondicionamento interior da residencia, coa renovación da carpintería e remodelación das estancias en que se distribúe. Pero non será esta a única actuación en materia de maiores na comarca, posto que unha vez concluída a demolición da antiga discoteca Esta Curva, a Xunta iniciará en breve a construción da que será a primeira residencia adaptada ao novo modelo de cuidados. E por iso temos previsto a construción dunha nova residencia adaptada ao novo modelo de coidados. Unha nova residencia que dará cobertura a toda a comarca, pero que estará situada en Ribeira, en ese lugar privilexiado e único como é Esta Curva. Xa rematamos por completo a demolición do que era o antigo edificio e agora pois estamos rematando o que é o proxecto para construir esa residencia que estou convencida que será un referente non solamente na comarca, na provincia, senón en toda Galicia. Ademais da aposta pola terceira idade, Fabiola García lembrou tamén as actuacións que está a desenvolver Política Social en beneficio dos menores. Referiuse concretamente ao recentemente inaugurado punto de encontro familiar en Ribeira.